sen lápidas, sen ningún tipo de identificación. E temos alrededor de 4 ou 5 neste cuadrado. Estas amas son bastante fáciles de identificar, non? Pero o que quería contar era unha cousa curiosa de como se facían os enterramentos, non? Sí. Bueno, comentei yo a Ana Sábeo, que yo comentei outro día, o enterro de Caridad Pita. Caridad Pita, sabedes que era o capitán general da 8ª Rexión Militar, era a máxima autoridade militar da República en Galiza, non? Que isto nos dá idea un pouco do que foi o golpe de Estado, porque a este señor o matan subalternos, é dicir, non só estamos ante un golpe ante as autoridades civis, como pudo pasar en Chile, como pudo pasar, senón que aquí se cargaron tamén as máximas autoridades militares, non? O gobernador militar tamén, claro, Caridad Pita me o gobernador. Sí. Bueno, nada, o tema é que este señor, mentras a todas as autoridades, o gobernador civil tal, o fusilan inmediatamente, a Caridad Pita o levan ao Castillo de San Felipe, en Ferrol, xunto creo que, non sei se Quesada del Pino, non, quen era outra persoa que levan ao Castillo de San Felipe? Outro, bueno, ahora mesmo non o lembro, outro bando militar, pero o importante é que o executan en Ferrol e o que encontramos nós foi un documento de traslado polo cual se traslada o cadáver aquí a Coruña, non? Entón ese documento de traslado dice o seguinte: Viva España, autorizo al comandante de infantería don Ramón Mourille, o sea, un franquista, para hacerse cargo de el cadáver del general don Rogelio Caridad Pita y efectuar su traslado a esta capital desde el cementerio de Mugaros o donde se encuentre sin ostentación de ningún tipo, ¿no? Claro, un documento de traslado bastante extraño, porque non é a familia a que enterra originalmente aquí a Caridad Pita, non? A cousa que, bueno, fixándonos neste documento, resulta que pola tarde, pola parte de atrás, había unha nota manuscrita na que non reparáramos, non? E unha nota manuscrita firmada polo conserje do cemiterio con Emilio Patillo, dirixida ao alcalde. O alcalde naquele momento era o capitán Fuciños, creo que era tamén, bueno, sabes que se militariza absolutamente toda a administración, o sea, que o conserje do cemiterio, logo vamos a hablar dos tableros do cemiterio porque tamén houbo xente que foi depurada e represaliada, non? Pero naquele momento o conserxe Emilio Patiño do cemiterio da Coruña comunica ao alcalde da Coruña que estaba sendo enterrado aquí este señor, ¿no? Y fixadevos o que dice: el cadáver al que se refiere el antecedente oficio fue recibido en este cementerio a las 9 horas de la noche de ayer. Estamos hablando de novembro, e inhumado acto seguido en el nicho número 11 del cementerio antes civil y en presencia del comandante de infantería, don Ramón Mourille, y 2 agentes de la policía gubernativa, observándose en toda la integridad la advertencia que se hace respecto a la ostentación. Es decir, o cadáver de o general Caridad Pita foi enterrado en presencia, tutelado polos militares franquistas até a súa inhumación. Vale, non sabemos se que tiñan medo de que fora público, de que houbera algún tipo de problema, porque era unha autoridade moi importante.